AGACA é a Asociación Galega de Cooperativas Agroalimentarias, na que participan unhas 100 cooperativas que xeran uns 5.000 empregos e agrupan unhas 30.000 persoas. Ademais, dentro da organización interna, temos un grupo de 20 traballadores técnicos. A proxección de AGACA mira hacia o rural galego, fundamentalmente. Ten como ideario, como prioridades, a intercooperación e a integración, ademais do cuidado do medio ambiente e potenciar o autoemprego e máis o apoio ás cooperativas asociadas. Ademais, a súa proxección é mirar hacia outras cooperativas de España, por iso estamos integrados en Cooperativas Agroalimentarias de España, e ademais mirando a Europa con cooperativas agroalimentarias europeas.